Rosalía Castro ofrécenos para mí unha lección memorable desa épica e dese esforzo desta muller que non ten nada, que chega a casa mollada, pingando, esfameada, que pide a un veciño unha pouca brona, non lle dan, quere comer algo na casa e non atopa nada, non sendo un puñiño de fariña munda no fondo da artesa, quere prender o lume, non ten pau que queimar, a bella veciña non lle queren prestar, e ela fai un esforzo, esa é a épica, non? Colle unha palla no leito, colle os jarabullos no cortello, fai lume, ten a fortuna, a sorte de atopar un ichavo, unha moeda, para comprar sal, que era moi caro, e cas verzas que apaña na horta, fai o que ela di, un bolo de pote, que me soubo clamar, é un caldo de gloria. Ese caldo de gloria é o produto dese esforzo no medio da adversidade. E non só é algo, e aquí para min está a clave, non só é algo que alimenta a esta muller, sino que é algo que a reconforta e a fai feliz. Un día que estaba Braulio dirixindo a banda en Santiago, chamoume de novo a atención a súa musicalidade, non? Entón, a súa calidade como director. Como estudei música, porque meus pais quixeron que tocar o piano, moitas cousas destas, vivín ese ambiente musical tamén. Un poquinho, pois, entendín a cousa, non? Teño un ollo clínico, e o tiven, penso que moi bo, cando lle dixen, mira, Braulio, pensei en facer unha cousa alrededor do caldo de gloria, de Miña casiña meu lar, de Rosalía e tal, ti poderías facer a parte musical, pois te vexo moi musical e moi profesional. Entón, pois, dice, bueno, pois, a ver, tal, e cando tiven feito, o chamei, o din, e despois quedei moi contenta de ver a versión que fixo, que despois se fixo a estrea na casa de Rosalía. A verdade, a parte musical gustoume, pero moitísimo. Eso é todo, non? Por noso, o primeiro encontro que tivemos foi en Coruña, en xuño do 2018, fomos ca banda municipal de Padrón tocar alá un concerto, ali no Paseo do Barrote, e ao rematar o concerto, pois, se me acercou Loliña e me explicou, pois, eso, de que tiña aí unhas ideas musicais sobre o poema Miña casiña meu lar, pero que lle gustaría que foran orquestadas para unha agrupación musical, neste caso para a banda de música e coro. E como ben dixo ela antes, pois eso, para que o pobo de Padrón puidese cantar algunha estrofa do poema, non? E entón, pois nada, realmente despois recibín por correo postal, recordo perfectamente, en decembro do 2018, recibín o correo postal da partitura, e recordo que é unha anécdota, pero bueno, que foi o propio día dos Santos Inocentes, o 28 de decembro. E recordo que cando abrín a partitura, o sea, cando abrín o sobre, vin a partitura, automáticamente o que fixen foi quitarlle unha captura de pantalla e o mandei ao grupo de WhatsApp da banda. E claro, lle dixen que había este proxecto encima da mesa e entonces os músicos, pois, xa se pode imaginar as gracias. Rosalía, como sabedes, é a nosa escritora fundacional, significa para nós o inicio do rexurdimento despois desos longos séculos escuros que foron como un paréntese enorme que non teñen as outras literaturas, porque nese momento tampouco se coñecen os cancioneiros. Entón, a literatura faise con libros, aparte de facerse con vivencias e ca vida, entón nós non temos de quen botar man. E Rosalía acude á lingua do pobo, á lingua viva, sobre todo á lingua desta comarca entre Santiago e Padrón. Esa lingua que recolle do pobo, Rosalía sabe que todas as palabras son prestadas, mesmo as dos poetas, entón devólvella transformada, devólvella dignificada, esa lingua literaria. En Rosalía brilla o idioma, relumbra, que é unha palabra que utiliza tamén ela
no poema este do que falamos. Non só o léxico, que é riquísimo, senón tamén a propia sintaxe da nosa lingua. Eu hoxe fíxeno concretamente, pois con unto da casa, só lle poño auga, o unto da casa, unhas patacas e as verduras, as coles que collín na miña horta de Manselle, e fixen o caldo cunha pouca foriña munda para facer os bolos do pote, amaseinos con agua do caldo, e un pouco de foriña milla e unha pouquiña de centeo, moi pouca de centeo. Ahora temos diante un proxecto neste ano, no 2021, e entonces pretende un pouco retomar esa partitura que xa se fixo no ano 18, pero ahora ten unha ampliación de todo o poema, pero partindo sempre respetando que as ideas musicais que había ao principio, evidentemente, da propia Loliña Mosquera. E entón, eu recordo, sí que me recordo perfectamente, ese decembro do 18, cando abrín o sobre, vin a partitura, nada máis ver a partitura, as ideas musicais, sí me causaron bastante ilusión hacia o proxecto, porque vin dúas cousas importantes nesa idea musical. Por un lado vin que había unha métrica, unha rítmica dunha muñeira, un xénero tradicional galego, e ao mesmo tempo a idea musical sí que tiña, digamos, flutuaba, hai uns saltos importantes no xiro melódico, que iso o que pode facer é crear, abrir novas ventanas, non, para poder desarrollar sobre ese elemento temático novas ideas paralelas a esa e tamén en adición a ese elemento temático. Entón, eu que realmente o que fixen foi crear unha idea paralela temática sobre esa idea principal e crear un fío condutor, digamos, entre as distintas ideas musicais que vai aparecendo ao largo do poema. Pois está ben que este poema teña música. Ese canto é o canto da felicidade, dos humildes. Non teñen nada, e ainda así conseguen sobrevivir e ser felices. É toda unha lección, por iso creo que celebrar a Rosalía co caldo de gloria é tamén celebrar as orixes, as raíces humildes do noso povo, celebrar os seus esforzos por sobrevivir, celebrar a tantas mulleres, tantas nais que con prácticamente nada non só se alimentaron elas, sino que alimentaron os seus fillos. Alimentáronos e fixéronos felices. Hai un libro dos mayas e dos quichés que se chama o Popol Vuh, que é un libro moi coñecido, un libro sagrado para eles, no que se conta como amasaron os homes e mulleres non con barro da Biblia, senón con pan de millo. Pois nós, os galegos e galegas, como a ese velliña que entoa o seu canto na noite, estamos tamén amasados con pan de broa e con bolos do pote fervidos nese caldo primordial de Rosalía. ¿Vimos para los ¿Vale? ¿Grabando?
chorar que te chorar, hoy un feixe de palla do meu leito fun pillar. Registrei polo cortello mentras me poña a rezar, e vin os garaboliños e fiei dos adios dar. San Antón milagroso, sate nel foro dall'alma liberò ogni nome, non amar a mentar, mentras se scora vedrama, navega nell'ombra, niña del cielo mira. Corre niño, o flores al regar. Corre niño, o flores al regar. Mais contenta que unas Pascuas, volvera por la pensar. Nena miña tan pequena, unas flores con cantar, con un poco de hondo velo que a beso que aforrar. Nena Marina do mundo xa te llamará Fixen un caldo de gloria que me salga aquela mar. Fixen un bolo do pote que era cosa de envidiar. Despois que o tiven comido, volvei de novo a rezar. E despois ben rezado, puxen a roupa a secar, que non tiña fío enxoito de haber tanto me mollar. Non